Vareda é basicamente minería, somos mineiros, pero tamén queremos facer unha lidaxe co viño de Valdeorras. E, con o patrimonio da nosa terra, temos o complemento perfecto para ser unha zona espectacular no territorio de Galicia e tamén no resto de España. Con moita alegría vexo esta acollida, esta participación. Eu me gustaría